Manuel Ruiz presentou a súa candidatura á Alcaldía de Ribeira nunha casa do mar chea. O candidato popular busca a maioría para seguir impulsando o municipio. A Casa do Mar de Ribeira acolleu na tarde de onte a presentación oficial de Manuel Ruiz como candidato á Alcaldía na localidade polo Partido Popular. Tamén se deu a coñecer a lista de 21 coa que Ruiz busca prolongar 4 anos máis o bastón de mando en Ribeira que ostenta dende hai máis dunha década. Estamos conseguindo moitísimas cousas. Esas cousas non se consiguen por casualidade, se chama planificación. Os pueblos, para ter futuro, teñen que ter planificación. As cousas non se hacen por casualidade. Temos o que é unha agenda urbana que garantiza o que debe ser o futuro de Ribeira hasta o ano 30. Temos a EDUSI, a Estrategia de Desarrollo Urbano Sostenible, polo que Europa nos dá cartos e podemos facer esas grandes obras que tanto critica o resto dos partidos políticos. A fase de esa Ribeira Vella de intentar embellecela acabou. E agora vou pola Ribeira Nova. E a Ribeira Nova significa volver a buscar dentro do Plan Xeral todos aqueles terrenos donde hoxendía non está construído. Pero non para que se volva a facer un novo Avesadas ou un novo Ribeira con calle de 8 metros. Para que ali teñamos as verdadeiras zonas verdes. Para que ali teñamos aparcamientos suficientes. Para que ali teñamos calles de 18 e 20 metros. Ruiz estivo arrupado tamén pola conselleira do Mar, Rosa Quintana, a quen o candidato popular agradeceu a implicación co sector e a quen definiu de xusta e ecuánime. Afirmou que a base de diálogo encontrará a solución para o conflito da Mexilla. A titular de Mar defendeu a postura do seu departamento nesta cuestión. Temos en Galicia a única comunidade autónoma de toda a Unión Europea, non só de España, que ten absolutamente todos os seus recursos xestionados con un plan de explotación que regula toda a actividade que ten que ver con eles. Solo nos quedaba un recurso por regular, e iso é o do Mexillón. Xa sei que é complicado e que cada paso que queres dar para organizar este sector significa un cambio de cultura, significa un cambio de tradición e, por suposto, a xente ao principio non o asume como debería de asumilo. Pero eu, como decía Viri, nunca fun das que me escondei. Creo que é necesario facer un plan de xestión da explotación da Mexilla e así o estou facendo. Me coste o que me coste. Tampouco faltou a este acto de presentación a conselleira de Política Social, Fabiola García, que pechará a lista ribeirense a ocupar o posto 21, e quen destacou o traballo de Ruiz ao fronte do Concello de Ribeira nos últimos anos. Dixen que sí porque estou plenamente convencida de que Manolo foi, é e será o mellor alcalde deste pobo de Ribeira. Estou plenamente convencida desa capacidade de negociación que ten Manolo, esa insistencia permanente co goberno galego en pedir máis e máis servicios para este pobo de Ribeira. Pero as súas propostas coinciden plenamente co que estamos a facer dende a Xunta de Galicia. Porque a Xunta de Galicia sempre lle respondeu aos seus veciños con feitos. O Partido Popular presenta o mellor candidato, pero o Partido Popular tamén presenta ao mellor equipo, un equipo que ten experiencia na vida municipal e tamén presenta o proxecto para a Ribeira dos próximos 4 anos. Unha lista renovada na que hai 5 cambios entre os 11 primeiros con respecto ás anteriores eleccións, co paratacondista Álex Vidal no número 4. Un equipo que, segundo o presidente do PP da Coruña, Diego Calvo, vai a pola maioría absoluta. Aquí vimos a facer cousas difíciles. Aquí vimos a sacar unha maioría suficiente para gobernar. E ti, Manolo, e o teu equipo demostrachedes durante estes 4 anos que, pese a non ter esa maioría, fixechedes un montón de cousas por Ribeira. E non botaxe o ollo a toda a folla, deixaba o auditorio e algunha cousa máis, que, bueno, xa terá tempo durante toda a campaña a falar de todo o que se fixo. Pero é certo, hai que botar ás veces a ollada atrás para mirar o que se conseguiu durante estes 12 anos. No acto tamén se mencionaron todos os logros feitos nestes 4 anos, como o plan de sustentabilidade, os traballos e melloras nas parroquias ou botar a andar proxectos importantes como o Museo do Mar, a nova residencia da terceira idade ou o Club de Remo.